Bueno, boa tarde a todas e a todos. Damos comezo a este pleno ordinario do mes de maio e o primeiro punto da orde do día, a aprobación da acta da sesión anterior, neste caso a número 5 do 9 de abril de 2026. Había dúas actas, outra do 23 de abril dese pleno extraordinario que tuvemos para os orzamentos. Algunha alegación, algunha cousa, aclaración? Non, xa, a votación unha a unha, sí, señor. Pois se non hai ningunha, votamos a primeira acta, a do día 9 de abril de 2026, votos a favor, por unanimidade. A segunda acta, do 23 de abril de 2026, votos a favor, por unanimidade tamén. O terceiro punto da orde do día dice dictame da Comisión Especial de Contas celebrada o 30 de abril de 2026 sobre a aprobación da declaración de especial interese social e artístico ou etnográfico nas obras de rehabilitación de vivenda en núcleo tradicional ou en zona de expansión. Señor secretario. Moitas grazas, boa tarde. Tal como dixo o señor alcalde, a Comisión de Facenda en funcións de Comisión, a Comisión de Especial de Contas en función de Comisión de Facenda ditaminou favorablemente que o Pleno do Concello declare especial interese social, histórico, artístico ou etnográfico nunhas obras de rehabilitación de vivenda en Cesures, número 4 o Barco, de tal forma que conceder unha bonificación do 75% da cota do ICIO polo órgano competente. Moi ben, moitas gracias. Algunha intervención? Manuel, Toño, ningunha. Pasamos logo a votación. Votos a favor, por unanimidade. O cuarto punto da orde do día dice dictame da Comisión Especial de Contas celebrada o 30 de abril de 2026 sobre a aprobación da declaración de especial interese social e de fomento do emprego en zona industrial a efectos da bonificación do 95% na cota do ICIO, construción dunha nave nas parcelas 202 e 203 do polígono industrial. Señor secretario. Moitas grazas, señor alcalde. Tal e como xa relatou o señor alcalde, a Comisión Especial de Contas en funcións de Comisión de Facenda ditaminou favorablemente que o Pleno do Concello acorde declarar a especial interese de utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais ou de fomento de emprego nas obras de construción da nave industrial nas parcelas 202 e 203 do polígono industrial do Barco de Valdeorras a favor de Castambal Servicios Agrícolas e Plantaciones SL a efectos dunha concesión dunha bonificación do 95% da cota do ICIO. Moitas gracias, señor secretario. Algunha intervención? Ningunha. Votamos, votos a favor, por unanimidade. O quinto punto da orde do día dice dictame da Comisión Especial de Contas celebrada o 30 de abril de 2026 sobre recoñecemento extrajudicial de crédito 5/2026, aprobación de relación de xustificantes de gasto 2026-0011. Señor secretario. Grazas. A Comisión Especial de Contas en sesión celebrada o 30 de abril de 2026 ditaminou favorablemente que o Pleno do Concello do Barco de Valdeorras proceda a levantar o reparo formulado por la intervención municipal, resolvendo as discrepancias e continuar coa tramitación do expediente, xa que aínda que se incumpre o principio da anualidade orzamentaria, trátase de servizos e suministracións necesarias efectivamente prestadas polos respectivos proveedores actuantes de boa fe, que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento, resultando o Concello obrigado ao pago, incorrendo en caso contrario nun enriquecimento injusto da administración. Aprobar a totalidade das facturas e xustificantes de gastos da relación de xustificantes de gasto número 11 do ano 2026 que forman parte un total de 9 xustificantes de gastos por un importe total de 15.510,33 euros, recoñecendo extrajudicialmente con cargos créditos de orzamento vixente o crédito derivado da aprobación das mesmas, así como autorizar e dispoñer o gasto, recoñecer as obrigas derivadas da aprobación dos gastos anteriores con cargos de aplicacións orzamentarias e costa no expediente. Moitas gracias, señor secretario. Intervencións, Manuel. Pídesenos levantar os reparos de intervención e pagar facturas por un importe de 15.510,33 euros. Como é habitual, os reparos de intervención teñen que ver con gastos sen consignación orzamentaria, inadecuación do crédito, gastos non debidamente comprometidos e contratos en situación de tácita resolución. Contratos que xa venceron e non consta prórroga. É o caso de facturas que teñen que ver coa limpeza de diversas sedes municipais. Tamén, como outras veces, sinala a intervención a falta de informes axeitados nos contratos menores. Por outro lado, como sinalábamos noutros plenos, temos facturas como esa de 6.342,34 euros de limpeza dos colexios que se supón que deberá pagar a Xunta e non o Concello. É verdade que as facturas hai que pagalas, pero resulta lamentable e sorprendente que as institucións teñan que facer malabarismos para xestionarse,
Do recoñecemento extrajudicial de crédito dixe que é normal, pero irregular e que debe constituir unha excepción. Nós estamos facendo en todos os plenos. No pleno de aprobar os orzamentos que tamén vaya un recoñecemento extrajudicial de crédito e un suplemento dixe que legalmente é posible, pero que resulta contradictorio e moi rechamante, xa que significa admitir mala planificación e que o orzamento nace morto. Supoñemos que para o equipo de goberno, tamén para a oposición e para a intervención, ter que ir navegando entre estes malabarismos complica o noso labor. Ademais, creemos que incide tamén na credibilidade, ou na falta de credibilidade. Moitas gracias, Partido Popular. Toño. Nosotros es lo de siempre, las facturas hay que pagarlas, pero visto los informes de intervención, nuestro voto va a ser la abstención. Moitas gracias. Bueno, pois, como decimos sempre, as facturas hai que pagalas, os gastos que están feitos e que están perfectamente recoñecidos hai que pagalos, e a partir de aí, pois, votamos e tampouco nos vamos a discutir máis cando é un tema que nos surge todos os plenos, e eu creo que está suficientemente debatido. Votos a favor, 9 votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, 8 abstencións. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, dictame da Comisión Especial de Contas celebrada o 30 de abril de 2026 sobre determinación do réxime de control interno aplicable, proposta de adopción de acordo de fiscalización previa limitada de gastos. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas ditaminou o 30 de abril de 2026 que o Pleno do Concello aprobe do ditame correspondente á proposta da Alcaldía de 27 de 4 de 2026 con código CSV que consta no propio ditame, no que consta a totalidade de como quedaría o exercicio da función de control limitada previo, que son un volumen considerado que consta no expediente que é imposible de resumir de maneira sucinta. Moitas gracias, señor secretario. Margarida. Sí, boa tarde a todos e a todas. Nada, isto é simplemente un tema técnico. Ata o de agora, o que se estaba facendo no Concello pois é unha fiscalización plena, é dicir, pois un control total de todos os expedientes, o que lóxicamente supoñía pois unha demora a hora de resolver e de solucionar pois sobre todo os informes fiscalizadores e nada, como cada vez os expedientes pois son máis numerosos e tamén motivado pola entrada en vigor de distintas normas que afectan directamente as xestións das entidades locais, neste caso o Concello, pois o que se propón dentro de ese Real Decreto 424/2017, pois é que a partir de agora esa fiscalización, en lugar de ser plena, pois esa unha fiscalización previa limitada de gastos, que o que implica é iso, pois que non se teña que fiscalizar absolutamente todo o expediente, que iso xa se poderá facer posteriormente, sino que a través de, bueno, no expediente aparece aquí pois unha serie de epígrafes que, como ben dicía o secretario, non imos facer nin poñer enriba da mesa neste pleno. Se verán simplemente unha serie de cuestións que a lei as marca así, e iso que vai facer é axilizar. En ningún momento vai quedar nada sin fiscalizar, nin nada por bueno, prácticamente todas esas previas que se estaban facendo, o que se van facer é posteriormente, e o que vai permitir é que ese expediente continúe coa súa xestión moito máis rápido e moito máis áxil que coa anterior fiscalización plena. Moitas gracias, Manuel. Sí, a proposta da Alcaldía é aprobar o establecemento do réximen de fiscalización e intervención limitada previa dos gastos que se comproba que a existencia de crédito orzamentario e que as obrigas ou gastos sexan xerados por un órgano competente. Trátase de acadar unha maior eficacia e celeridade administrativa, é dicir, axilizar, como dice a conselleira, sin renunciar ao cumprimento legal. Todo isto debido ao gran volumen de operacións económico-financeiras de gastos que xera o Concello.
Intervención sinala no seu informe que a adopción do réxime de fiscalización e intervención limitada previa exixe necesariamente reforzar o control posterior, baseado en técnicas de auditoría. Tamén afirma a intervención que para desenvolver ben o seu traballo o seu labor necesita tamén medios, non? É verdade que a fiscalización e intervención limitada previa xa existe, parece ser que en 110 concellos galegos, o 35% do 313 concellos, pero moitos deles non completan o ciclo de control que exixe a lei, e aquí si pode estar o problema, non? Porque a fiscalización limitada previa ten os seus aspectos negativos. O risco de irregularidades non detectadas ao verificar se só cuestións básicas poden existir anomalías graves noutras partes do expediente. Por outro lado, pode favorecer a contratación irregular. A relaxación no control previo pode contribuir a fraccionar os contratos, a falta de concorrencia ou a escaseze de publicidade. Outro aspecto a ter en conta é que intervención agora non valida todo o documento. Entón, gran parte da responsabilidade recae directamente sobre os xestores. E outro aspecto negativo tamén resulta a complexidade do control posterior, as auditorías, que exixe que o Concello teña persoal capacitado e con tempo suficiente para revisar toda a documentación a posteriori. Tamén podemos considerar negativa a sensación de impunidade temporal. Agora xa non hai os reparos de intervención e pode dar a impresión de que todo está correcto ata que chegue a auditoría posterior, momento no que o gasto xa está feito. Resumindo, axilizar a administración non debe ser a costa de relaxar o control do diñeiro, que non signifique eso que queremos menos ollos, digamos, mirando as facturas. Gracias, Toño. Nosotros creemos que si aprobar esto es un proceso para agilizar todo lo que al Concello y al final al ciudadano atañe, pues creemos que es positivo. Pero vamos a ver, no es solo aprobarlo, es ponerlo en valor, cumplirlo y ser rigurosos con todos los trámites que hacen falta. Moitas gracias. Bueno, eu creo que a rigurosidade está máis que demostrada por parte dos técnicos da Casa, é dicir, que eu creo que non hai ningunha dúda ao respecto, e despois, isto sí que é certo que vai agilizar un pouco toda a labor de intervención. De feito, non estamos inventándonos nada, isto está implantado xa na Xunta de Galicia, na Diputación, noutros organismos, e o que é imposible é fiscalizar o 100% de todos os expedientes e de toda a documentación que pasan polos expedientes dos distintos departamentos, e así que o que hai que facer, pois, evidentemente, ese muestreo. Tamén é verdad que a intervención presenta todos os anos un informe anual con unha fiscalización posterior, así que eu creo que non vai a quedar resquicio ningún a que se cumpla ou non se cumpla coa legalidade, que se cumpla ou non se cumpla coa revisión de todos os documentos que forman parte de cada expediente. Eu creo que se organismos superiores a nós o teñen implantado, pois eu creo que nós tamén perfectamente podemos ter implantado, e de feito outros concellos do noso nivel tamén o teñen implantado, así que ademais eu creo que non é unha petición que salira dos propios órganos políticos, é dicir, saliu da parte técnica a posibilidade de implantar este sistema de fiscalización. Polo tanto, pois nós confiando plenamente, como sempre, nos nosos técnicos. Algúnha intervención máis? Pois se non hai máis intervencións, pasamos a votar. Votos a favor, 14 votos, votos en contra, abstencións, perdón, 3 abstencións. Queda, polo tanto, aprobado o punto número 6. E a partir de aquí entramos na parte de control. En mocións temos unha moción do Bloque Nacionalista Galego que, como non pasou por comisión, como sempre, temos que ratificar a súa inclusión na orde do día. Estamos todos de acordo en votos a favor na inclusión da orde do día por unanimidade, señor secretario. Quen a vai a defender? Javier. Boas tardes. Bueno, o primeiro, vou empezar con unha noticia del Imparcial. Sanción de 1.000 euros al juez que usó ChatGPT para redactar unha sentencia. Entón, vale, creo que todos
xa probamos un pouco a inteligencia artificial, ChatGPT, Claude, Gemini, DeepSeek, son casi todas americanas, hai algunha china. O problema desto na administración, o que está pasando é que cando subimos documentos a esta inteligencia artificial, pois eso acaba nun servidor americano, nun ordenador americano ou chino. Entón vou poñer outro exemplo. Se, por exemplo, no padrón queremos sacar media idade e nacionalidade dos empadronados dos últimos 5 anos, para facelo como se facía antiguamente co Excel, leva tempo, igual leva tranquilamente, pode levar 2 días, vale? Co ChatGPT ou con cualquier outra inteligencia artificial igual nos leva 10 minutos. Que pasa? Que esos datos que son datos persoais de xente, eso non pode estar nun servidor americano, eso non pode estar nun servidor chino, e iso é o problema que estamos tendo. Lóxicamente, a xente intenta facer o traballo o máis rápido posible, e temos que facilitar que na administración que se poida utilizar a inteligencia artificial. E é un pouco a razón en general da moción. Bueno, aquí falamos no principio, transformación digital das administracións públicas é xa unha realidade. Implantación de IA constitúe un dos principais retos e oportunidades para mellorar a calidade de servicios públicos, optimizar recursos e garantir unha atención máis áxil e accesible á cidadanía. A Xunta de Galiza vende desenvolver unha estrategia propia para o impulso da IA na administración pública, incluindo instrumentos normativos e planes de investimento orientados á súa integración progresiva nos distintos ámbitos da xestión pública. Un pouco vago, eu leín o que están intentando facer, o sea, en teoría está moi ben, pero na práctica ainda non se ve nada. Esta transformación corre o risco de non chegar en igualdade de condicións a todos os territorios, especialmente os concellos rurais e de menor tamaño. Claro, isto, lóxicamente, isto non pode quedar en maus dos concellos, porque igual Ourense, Lugo ou Vigo sí que pode facer un plan específico, incluso podría ter os seus propios ordenadores, pero un concello como Barco non pode gastar todo ese diñeiro en ter unha, digamos, unha inteligencia artificial en situ. Ben, concellos como noso presentan características específicas de dispersión poblacional, envellecemento demográfico, limitación de recursos humanos e técnicos, fan necesario por apostar por ferramentas innovadoras que permitan garantir unha prestación de servicios públicos eficiente e equitativa. Outro exemplo que, por exemplo, a mí o que me gustaría na páxina web do Barco, que é bastante funcional, pero que, por exemplo, tú podes escribir a que hora vou a presentar un informe de obras, cal é a mellor hora. Entón, a inteligencia artificial o que debería contestar é pásate a unha, que canto menos xente hai. Eso realmente é algo que non temos, é increíblemente útil. O sea, o nivel de eficiencia é prácticamente como se lle preguntara a unha persona de dentro do concello. Aquí falo tamén, falo deso de mellorar a atención á cidadanía, axilizar a xestión interna do concello, reducindo cargas burocráticas. Este é un punto super importante, porque ao final os recursos que temos son limitados. Se unha persona, en vez de pasar un día facendo unha tarefa, vai pasar unha hora, vai poder facer máis traballo. O que está pasando realmente na empresa privada é que están recortando postos, pero bueno, na empresa pública non temos ese problema. Entón, o que debería pasar é que podemos dar unha mellor atención. Reforzar servicios especialmente sensibles como sociais ou atención ás persoas maiores, optimizar recursos. Estamos falando aí un pouco do mesmo. A participación en proxecto piloto, que un pouco do que falamos aquí, permitiría ao Concello do Barco situarse como referente na innovación pública no ámbito rural, ao tempo que contribuiría a garantir o desenvolvemento tecnolóxico e que non amplía desigualdades territoriais existentes. Tamén vou dicir que sabedes que eu estuve en informático máis de medio ano no Concello do Barco, e a nivel informático está bastante ben montado o Concello, comparado con outros concellos, técnicamente está bastante ben. Creo que isto nos debería seguir mantendo un pouco na vanguardia no plan tecnolóxico de concellos deste nivel, por suposto. Ben, dende o BNG consideramos que a implantación da inteligencia artificial debe facerse con garantías, asegurando en todo momento protección de datos persoais, transparencia dos procesos por visión humana das decisións automatizadas, etc. Especial importancia ten o tratamento de datos, Lei de Protección de Datos, o GPDR europeo,
Vale. E non podemos impulsar a inteligencia artificial no Concello sen control. Entonces necesitamos axuda, porque nós non o podemos facer. Propoñemos impulsar a candidatura do Concello Barco como experiencia piloto para a implementación de solucións de IA no ámbito municipal a través da FEGAM, orientadas á mellora dos servizos públicos e a reducción das desigualdades territoriais no acceso á administración. O acordo instar a Xunta de Galicia a desenvolver programas específicos para a implantación de IA nos concellos con especial atención aos territorios rurais. Propor o Concello Barco, a través da FEGAM, como sede dun proxecto piloto de implantación de IA na administración local galega, e solicitar a Xunta de Galicia a axuda que necesitamos, a solicitar competentes financiamento específico para a implementación de ferramentas e automatización de procesos administrativos e formación do persoal. Isto é superimportante. Isto chamase un PROM. Non é o mismo dicirlle dame datos do padrón polos últimos 5 anos que explicar en 4 ou 5 liñas realmente o que queres. Se necesitas que sexa en base a nacionalidade, en base a que fechas. Entón, canto máis específico é, mellor resultado vai ser. Desenvolver no Concello Barco unha experiencia piloto centrada en mellorar a atención a veciñanza e simplificación de trámites administrativos. Garantir que calquera implementación dos sistemas de IA se realice baixo criterios de transparencia, protección de datos, supervisión humana e uso ético da tecnoloxía. Gracias. Partido Popular, Dosi. Sí. Hola, boas tardes. Bueno, a nosa inteligencia artificial sí que é verdad que nos hai que irse modernizando, sí que é verdad que é un dos puntos que temos que estar clara a vista, que temos que ir modernizando e irlos implantando. No punto primeiro que piden que instar a Xunta de Galicia, bueno, a Xunta de Galicia xa ten aprobado un programa galego de IA para o período 2026-2028, no que se lle recollen as actuacións a desenvolver nestes anos dentro das súas competencias. Na elaboración deste programa participaron todos os axentes implicados na implantación da IA na nosa sociedade, administracións, universidades, clausters, TIC, sector empresarial e axentes sociais. Mais en concreto, o programa foi elaborado coa participación do FEGAP, do xeito que se incluye dentro de eixe e unha liña de actuación relativa ao apoio para o impulso da adopción da IA na administración local de Galicia. Calquera proposta deste sentido debería facerse a través da FEGAP, que é o representante de todos os concellos galegos. No punto 2, as entidades locais poden adherirse aos acordos marco que se licite desde a Xunta de Galicia, de xeito que as solucións que se implantaron gocen das mellores garantías de seguridade e fiabilidade. A Xunta de Galicia pon a disposición das entidades locais un instrumento fundamental, os acordos marco. Trátase dun modelo de contratación previsto na Lei 9/2017 de contratos de sector público, mediante o cal a Xunta de Galicia realiza previamente procesos de licitación completos, garantindo a calidade técnica das solucións e a súa adecuación económica e o pleno cumprimento da normativa. Isto permite que as entidades locais, a través da súa adhesión, podan acceder directamente a provedores e solucións xa seleccionadas, sen necesidade de afrontar procesos de licitación complexos. Sí que é verdad que estaría ben que o Concello do Barco se mollara un pouquiño e accedera a ser pioneros en IA en esta zona. Moi ben, moitas gracias. Marga. Sí, grazas, alcalde. Que quede dito que, lóxicamente, a nós a IA creemos que é unha ferramenta interesante e eficaz, seguramente cando o sexa. De momento eu creo que debemos ir aínda un pouco con pés de plomo, porque se alguén pon en un buscador a IA e todas as respostas que dá IA, moitas delas son un pouco surrealistas, non? Entón, con iso hai que ter un pouco de cuidado. Sí, por exemplo, hai exemplos de un supermercado, creo que australiano, que
usou a IA para preguntarlle a ver que podía facer coas sobras dese supermercado e que propostas había de comida, e propuso como sándwiches con veleno para formigas ou bebidas con cloro, por exemplo, entón, bueno, hai que ter un pouco de cuidado, porque eu creo que aínda lle queda moito por fiar. De todas maneiras, nos en este ámbito a quen preguntamos e que o mellor podes no Concello podes saber máis de IA e a enxeñeira informática, e a resposta que nos deu é que non era o momento. Eu creo que este Concello acaba de dar un paso bastante grande no que é a modernización de procesos e de xestión administrativa, que é a través da implantación do novo sistema que estamos nelo. De feito, aínda tivemos os concelleiros unha formación, ¿no?, para acceder con este novo programa. Creo que iso vai a supoñer tanto para o persoal do Concello como para os usuarios e os veciños e as veciñas do Barca un salto moi importante, tanto en calidade como en reduccións de tempos, lóxicamente, e que vai poder facer moitísimos trámites que ata agora exercían pois unha presencialidade, no propio Concello, pois agora van a poder facer moito máis do que antes non se facía ou se tiña que facer presencialmente. Do mesmo xeito, os traballadores e traballadoras deste Concello tamén lles vai, ou polo menos esperamos que así sexa, tamén facilitando o traballo. Hai unha lei, no, en Galicia que máis ou menos regula isto da IA, e sobre todo vai centrada no que o que é a execución de todos os procesos e demais, pero, según nos dicía a enxeñeira, esta lei debería ir tamén con un regulamento de protección de datos, e Xavier o dicía, con isto hai que ter moito cuidado, porque ata agora os datos dos nosos cidadáns son nosos e non saen de aquí, pero no momento en que se suben a IA non se sabe para onde van e sobre todo non sabemos que poden facer con eles, e con iso hai que ir con pés de plomo. Seguramente en un futuro, esperemos que sexa o máis inmediato posible, pero agora mismo o xestiona, vamos a ter un tempo que esperemos que sexa o mínimo posible para adaptarnos e para poder traballar en plenas facultades con todo este programa. E el, lóxicamente, leva implantado IA. Moitos dos procesos, sobre todo deses datos e desa búsqueda e desa procura de datos, é case inmediato, a golpe o mellor de 3-4 segundos xa temos gráficas, datos, etcétera, etcétera. Entón, vayamos pasiño por pasiño. Creo que acabamos de dar un paso moi importante e moi grande, e abertos estamos, pero lóxicamente esta moción non chega nun momento axeitado. Moitas gracias. Xavier. Sí, contestando un pouco o que dicía o Partido Popular, a ver, é que xa levamos 2 anos ca inteligencia artificial. Podemos dicir que estamos no ano 1995 de Internet, cando había xente que dicía, no, eso cousa de frikis. Mirade despois o que pasou. Isto é o mismo nivel de cambio. Entendo, non só o Concello Barco, creo que toda a administración vai por detrás, deberíamos estar máis avanzados, pero bueno, sí que entendo que haya, pues que nos non podemos facer todo, pero por eso hai que pedir axuda. Isto ao final ten que vir de arriba. O Concello non pode ser responsable de ter servidores de inteligencia artificial a este nivel. Polo resto, pois me alegro que máis ou menos que entenderades o propósito da moción, nada máis pola miña parte. Gracias, Dosi. Nada, eu só quería dicir que con isto da inteligencia artificial nos a mellor xa non o veremos, pero co tempo futuro vai nos a realizar bastantes problemas á humanidade.
Moi ben, moitas gracias, Marga. No, en principio non. Bueno, pois eu creo que xa para cerrar, a ver, eu creo que a concelleira, que Marga xa o dixo todo, que non é o momento, que dende logo a inteligencia artificial veu para quedarse, eso está clarísimo. O uso que se faga dela, ou o uso que fagamos a inmensa maioría da humanidade, pois probablemente será un uso correcto, pero eso tamén vai a ter unha parte complicada, que previamente a meternos ou a implantar en cualquier organismo un sistema deste calibre, pois hai que telo clarísimo e hai que ter pois eso, hai que ter moi claro o que se vai a facer, porque o deixouno tamén moi claro Marga, os datos dos nosos ciudadanos de momento son do Concello e daqui non deben nin poden salir do Concello. Entonces, tú no momento en que estás te relacionando con un servidor que non sabemos onde está, por moitos cortalumes que haxa polo camiño e por moitos controles de intermedios, ahora mismo pois é moi complicado garantizar o 100% que eso é transparente e que eso non vai a ter un uso espúreo, así que eu creo que nós o que temos que facer ahora mesmo, acabámoslo de vivir hai unha hora, que estuvemos a maior parte dos concelleiros asistindo a unha pequena xornada de formación para o uso dese novo programa que o gestiona, vayamos pasiño a pasiño e cando teñamos isto implantado, pois habrá que pensar que eu supoño que non se tardará moito a través das propias institucións superiores que nos lo propondrán, pois a partir de aí teremos que empezar a pensar. Eu creo que se agora mesmo lle decimos os empregados do Concello, e aquí temos a dous responsables de dous departamentos importantes, que encima de todo o que se nos ven encima, que nos metemos na IA, eu creo que lles dá algo e se collen a baixa todos eles. Bueno, pois nada máis, pasamos a votar. Votos a favor, 8 votos a favor, votos en contra, 9 votos en contra, queda rexeitada a moción. E logo había outra, bueno, unha moción de declaración institucional que se meteu por urxencia o outro día, tuvemos coñecemento a través de profesores e da dirección do Instituto Lauro Olmo, que parece ser que hai a intención por parte das autoridades administrativas, das autoridades educativas, de eliminar ou de suprimir o francés na Escuela de Idiomas daqui na sección delegada que hai aquí no barco, está no Instituto Lauro Olmo, aínda que é unha sección independente que depende realmente da Escola de Idiomas de Ourense. Entón, bueno, pois eu creo que nós non podemos quedar parados ante esa agresión ou ante esa decisión, que eu creo que é importante, porque ao final sempre estamos pelexando contra os recortes, estamos pelexando porque nos manteñan no barco e na comarca de Valdeorras unhos servicios acadados fai moitos anos e que xa non pedimos máis, é dicir, aí na Escola de Idiomas nunca se plantexou poñer o chino ou poñer alemán, o chino porque agora está de moda e vai a ser o idioma comercial en poucos anos. Tampouco se plantearon, igual que no hospital, pois o que se pide casi é que nos volvan a como estaba o hospital hai 25 anos, pois aquí igual, oiga, nos costou moito cando se implantou a Escola de Idiomas aquí no barco, creo que fai xa uns 25 anos, a xente estaba indo a Ponferrada, iban a Monforte, iban a Ourense, a xente que quería sacarse un título oficial en algún deses idiomas. Polo tanto, eu creo que o rexeite e agradezco públicamente que estemos todos de acordo, que os tres grupos estemos de acordo en que non se pode permitir que se nos quite pois un logro, que se nos quite unha parte da formación reglada que temos aquí, que dá servicio a toda esta comarca, pois por un tema, neste caso, ou entendo que será por algo economicista, porque non creo que teña outro motivo máis que un tema económico. Si vos parece, pasamos a ler primeiro, a urxencia, perdón, gracias, señor secretario. Temos que votar a urxencia para metelo na orde do día. Entendo que estamos todos de acordo, votamos, votos a favor, por unanimidade, e agora sí, pasamos a darlle lectura a moción de declaración institucional que se preparou. Sí, antes de proceder á lectura, eu creo que cabe modificar no primeiro parágrafo aparece situada no IES Lauro Olmo, na rúa Calabagueiros, a Escola Municipal de Idiomas, debería aparecer Oficial de Idiomas. Antes de trasladar, pois,
é perceptivo que se modifique. E agora sí, continúo. Bueno, iso, situada no IES Lauro Olmo, a Escola Oficial de Idiomas do Barco leva máis de 25 anos de funcionamento dando servizo a unha poboación illada históricamente, cuxo alumnado pode dispor de estudos dos idiomas inglés e francés sen ter que desplazarse ata outras áreas onde recibir dita formación. Por exemplo, a cidade de Ponferrada, a 50 km, que é a máis próxima en distancia, ou as de Monforte de Lemos, a 70 km, a de Ourense, a 114, ou a de Lugo, 120 km. Cando se implantou este servizo, non sen o esforzo e a vontade dos seus responsables, comezou como un plan de potenciación de linguas que, tras o éxito acadado pola gran participación dos estudantes, pasou a converterse en sección da Escola Oficial de Idiomas. En actualidade, esta escola oferta o idioma inglés nos niveis A1, A2, B1, B2 e C1. Francés nos niveis A1, A2, B1 e B2-1. Ambos os dous idiomas contan con 2 grupos de estudantes e un monográfico para os que imparten o idioma 2 días a semana. O ofertado pola sección da EOI do Barco é un mínimo imprescindible para a formación en idiomas do alumnado que desexa realizar estudos superiores, sendo centro de referencia para outorgar a titulación de nivel B2, habilitante para o acceso a maior parte dos estudos de grao e posgrado da universidade, concorrencia e probas competitivas de emprego público, etc. A Conca Valdeorresa é a maior exportadora de lousa do mundo. O principal país receptor deste material é precisamente Francia, feito que fai necesario contar con profesionais formados que traballen neste sector, que dominen o idioma, co fin de que as empresas louxeiras podan manter as relacións comercial históricamente establecidas. Dende que comezou a funcionar a sección da Escola Oficial de Idiomas do Barco, sempre gozou dun departamento propio, provisto dun espazo de uso exclusivo habilitado no centro Lauro Olmo, para ser utilizado segundo as súas necesidades. O seu funcionamento se ten asumido sempre como un gasto máis do centro, sen unha partida específica destinada á escola, facéndose cargo tanto das fotocopias, que se contan por milleiros para cada curso, como da limpeza, o mantemento, a auga, a luz, etc. etc. O pasado luns, día 20 de abril, unha chamada telefónica da Consellería de Educación advertiu a sección da Escola Oficial de Idiomas do Barco de que a partir do vindeiro curso non poderían impartir o idioma francés. Non houbo comunicación oficial, nin xustificación que acompañe tal decisión, nin explicación algunha, despois de máis de 25 anos impartindo este idioma. Tendo en conta que todos os gastos son asumidos polo centro onde ten a súa sede a sección da Escola Oficial de Idiomas do Barco, e que ao organismo oficial do que depende a Xunta de Galicia non lle supón un gasto que xustifica a eliminación dun dos idiomas que a través dela se imparten, os 15 alumnos que estudan o idioma francés na actualidade non poderían continuar cos seus estudos. O Concello do Barco oponse á eliminación do Servizo de Formación de Francés na Escola Oficial de Idiomas do Barco e hoxe queren eliminar o francés, mañá podería ser tamén o inglés. Se permitimos que se continúen suprimindo servizos no noso territorio tan esenciais como a formación en idiomas, estaremos contribuindo directamente a limitar o futuro da viabilidade das empresas louxeiras. O maior sustento económico desta comarca é un dos máis destacados da provincia e o futuro profesional dos nosos veciños e veciñas, reducindo as súas capacidades e acentuando a desigualdade educativa, abrindo a porta a posible supresión de outras prestacións xa consolidadas na nosa vila, como é o caso que nos atinxe. É inadmisible que os servizos educativos se midan única e exclusivamente pola súa viabilidade económica, que neste caso particular non atopa xustificación pola asunción de todos os gastos do seu funcionamento por parte do IES Lauro Olmo. Cun total de 15 estudantes matriculados, este curso
15 matriculados este curso e un profesor que imparte o idioma, consideramos que o custo para a Consellería é mínimo, comparado con outras ofertas educativas de ensinos oficiais que con inferior número de matriculados e asistencia de dobre profesorado pola proporción do alumnado non se cuestiona o seu funcionamento. A nosa teima pola defensa dos servizos acadados despois de anos de loita non pode deterse. O noso territorio, históricamente discriminado e afastado dos servizos máis esenciais, pelexa por un equilibrio constantemente amenazado pola falta de vontade política no apoio ao rural, con decisións que non fan máis que contribuir a ese illamento. Por todo o anteriormente exposto, mediante a presente declaración institucional, o Concello do Barco expresa a súa firme determinación na defensa da permanencia da ensinanza de lingua francesa ou calquera outra que se imparta na sección da Escola Oficial de Idiomas do Barco, que garanta a prosperidade das nosas empresas e o crecemento formativo e profesional do alumnado en prol do desenvolvemento da educación e da cultura. Desta declaración institucional darase conta ao Instituto de Educación Secundaria Lauro Olmo do Barco, a sección da Escola Oficial de Idiomas do Barco e a Escola Oficial de Idiomas de Ourense, a Xefatura Territorial de Educación da Xunta de Galicia, a Consellería de Educación da Xunta de Galicia e os concellos da comarca de Valdeorras tamén afectados. De acordo co anterior, proponse ao Pleno da Corporación aprobar esta declaración institucional presentada como motivo como moción urxente, e nada máis nada, na data de asignatura que sería a data de hoxe. Moitas gracias, Marga. Manuel. Bueno, dado que os grupos políticos xa amosamos o noso acordo co texto da declaración institucional, gustaríamos que fose algo conxunto para así, digamos, reforzar a imaxe de consenso. Onte a Comunidade Educativa de Galicia mobilizábase para exixir que a Consellería de Educación reaccionase ante o deterioro do ensino público galego que compromete a seguridade e a calidade das aulas en Galicia. Falta de medios e especialistas para atender a diversidade, masificación das aulas, moita burocracia, eran algunhas das cuestións polas que se mobilizaba onte a Comunidade Educativa. Esta medida que a Xunta quere tomar co francés coñecémola ben e non nos sorprende moito dado o trato que lle dá tamén a lingua propia de Galicia, o galego. Para iso nos mobilizamos ou mobilizaremos o 17 deste mes en Compostela. Resulta moi pesado e indignante ter que estar sempre vixiantes para que non nos recorten servizos que tanto nos custou acadar, sexan pediatras, sexan neumólogos, sexan liñas de tren ou de autobús. Máis indignante se xa falamos da nosa comarca constantemente, como se di no texto, marxinada. É máis indignante, se se pode, se pensamos que se quere eliminar un servicio que non supón un costo excesivo ou novo para a Consellería. Dá a impresión de que hai unha vontade política de marxinar e illar a nosa comarca. Gracias. Partido Popular, Toño. Estamos de acordo ya con sentido esta petición, dar traslado a quien sea conveniente y después un poco averiguar de qué viene esta situación, si es un problema económico, un problema de falta de alumnado y vamos, que no nos retiren lo que ya tenemos ganado. A ver, é unha hipótesis, eu entendo que hai 15 alumnos, hai un único profesor, hai 4 cursos, 4 niveles, entón claro, se tú divides 15 entre 4, pois dá 4 escasos, pero eso non son os números que hai que votar, entendo eu. É dicir, tú nun ciclo formativo, eu creo que xo puxen de exemplo o día que falamos do tema, nun ciclo formativo tú tes, eu creo que con 8 alumnos creo que autorizaban xa o mantemento do ciclo formativo. En un ciclo formativo hai de 2 a 3 profes por curso, por grupo. Así que aquí temos un profe para 15 alumnos, eu creo que económicamente eso é moi rentable. E si van por aí os tiros, porque si van por outro lado, que nos lo expliquen ou que nos digan cal é o motivo de por que se quere suprimir estes estudos da escola, da sección do Barco, da Escola de Idiomas. Algúnha intervención máis, Marga? Nada, simplemente iso, o mellor é necesario que nos digan exactamente por qué e cales son os motivos para
para deixar de dar francés. O que sí está claro é que as ratios, que a verdade as ratios están aplicadas tanto a grandes cidades como a pequenas vilas, como é o noso caso, e o mellor o que debería a Xunta de Galicia é plantearse que esas ratios non poden ser iguais para unha vila como Vigo ou unha cidade como Vigo ou para unha vila como Barco. Bueno, moitos conselleiros e secretarios xerais se lles encha a boca defendendo o rural. As palabras son fáciles, ¿no?, de expresar, pero esas palabras bueno, non me vais a ir agora a expresión. Necesitamos feitos, e os feitos son como neste caso, defender que siga o ciclo de francés nunha vila onde hai 15, 20 ou 25 persoas que queren aprender un idioma. Hai un profesor, os gastos están prácticamente sufragados polo centro, non sei que motivos hai, entón que non los dean e que non los digan e que non los expliquen. O mellor teñen razón, pero dende fora non se entenden. E sobre todo iso, cando a moitos se lles enche a boca dicindo que hai que defender o rural, pois este é o momento de defendelo. Moitas gracias, Marga. Bueno, votamos, votos a favor por unanimidade. E non habendo máis asuntos dentro da parte de control, estaría toda a acción de contas, etcétera, etcétera, pasaríamos a rogos e preguntas. Manuel. Persoas que coñecen ben o río á altura do seu paso pola vida, dinnos que este tubo que baixa case en fronte de Otón Blanco ao río, que bota augas fecais, non? Asegúranos que podemos ir cando queiramos comprobalo, que é seguro que sí. Dinos que o de que é un aliviadeiro que non é, que pode ser que sexa un aliviadeiro, pero que continuamente bota augas fecais e que ole mal ali, un poquinho máis abaixo os rapaces collen as piráguas. Xente que di, se vos din que non, quedamos un día e imos todos ali que este abaixo o río para poder comprobalo, pero que ole sempre mal, que bota augas fecais. Na marxe esquerda, na marxe dereita, na marxe, o sea, a altura de Don Blanco, salindo como... Si, o tubo que baixa a altura de Don Blanco na marxe dereita, en fronte da vila, si. Eso probablemente sea o do tanque de tormentas. O máis seguro é que é o de tanque de tormentas. Hai un tanque de tormentas no malecón. Un tanque de tormentas é unha especie de piscina gigante que o que fai é recoller as augas pluviales, como en todas as ciudades teñen tanques de tormentas, porque as augas pluviales colapsan os colectores de saneamiento. Entonces o que se fai é o que lle chaman uns tanques de tormentas. En Madrid hai uns que caben a ciudad casi, o barco non cabe inteiro, pero pouco lle faltará. E aí entra a auga de pluviales cando ven unha chuvia torrencial e logo vaise soltando pouquiño a pouco, vaina soltando pouco a pouco. Me imagino que será isto, porque se é algo máis, a Confederación Hidrográfica xa nos houbera chamado a atención e nos houbera, porque a Confederación está pendiente absolutamente de todo o que ocorre no río. Entón, se é un tanque de tormentas, pois é un tanque de tormentas, se é auga de pluviales, se é eso, porque se fora outra cousa, dígolle de verdad que tal e como está de puntillosa co Concello do Barco, a Confederación, os vigilantes, ao mellor con outros concellos da zona non están tan puntillosos, pero co do Barco están moi exigentes. Entón, a Confederación, lógicamente, é quen vigila eso, non é o Concello, e seguro que se houbera algo que xa o sabríamos, sabríamoslo vía notificación e vía multa. Algúnha cuestión máis? Noa? Nada, moi brevemente, xa me interesei por esta cuestión no pleno anterior, era preguntar como vai evolucionando que a concesión da empresa de limpeza, se se avanzou algo ou non, porque, bueno, é patente a deixadez que hai neste sentido. Pero me fala da limpeza viaria. Bueno, deixadez ou mellor non sería a palabra, bueno, eu creo que, a ver, bueno,
A maquinaria que está máis obsoleta é a de recollida de lixo, que son os camións que estuveron con averías. Estamos aí, aínda fai unha semana falei outra vez con eles, tiñan que pulir aí 2 ou 3 cousiñas e quedaron de mandarnos o pliego técnico. Estamos á espera. Xa, pero a ver, nós temos a capacidade de influir en quen nos está redactando os pliegos hasta un certo punto. Eu sei que están traballando no tema e que quedaron de mandárnoslo o antes posible. Así que cando teñamos ese documento, teña por seguro que a seguinte comisión que haxa irá o documento. Bueno, por Dios. Algúnha cuestión máis? Xavier? Eu teño unha. Me comentan uns rapaces de voleibol, se sería posible poñer unha rede no xardinciño que hai debaixo do 13-14 aí, ao lado do río Pobrao. Aí xa houbo no seu día e iso agora convertiuse nunha playa fluvial. Entón agora poñerlle a rede para quitar a playa fluvial, do outro lado do río hai unha pista de vólei de area estupenda que vamos a tratar de feito estuveron con nosco fai uns días os responsables do club de voleibol daqui do Barco e incluso veu un responsable de Ourense para ver se a podíamos poñer outra vez en marcha. Eles están mirando porque temos un problema ali coa da area, non é só arrancar as ervas, é que hai restos de ervas que están ali na propia área metidas e claro, como xogan descalzos, se xogaran con algún tipo de calzado pero ao xogar descalzos calquera erviña, por moi pequena que sea, ou estar seca, eso clávaselle nos pés. Entón estamos buscando a maneira a ver se hai algunha máquina, quedaron de mirar a ver se había algunha máquina ou algún aparello que poida cribar toda esa área e poñela en uso outra vez. Entón estamos mirando eso. Entón espacio para xogar o voleibol no Brao hai, o que non vamos é agora volver a quitar unha playa fluvial que se montou por petición e por necesidade de usuarios, que ten moitos usuarios no Brao, para convertila en outra vez en unha pista de voleibol. Pero non, o sea, sería compatible, podes ter unha rede e a xente, como cualquier praia en Sanxenxo, por aí. Xente tumbada na toalla. Pero en Sanxenxo, por aí, é o que... No, a ver, eu por exemplo, en Sanxenxo, en Portonovo tú vas e ten unha zona acotada ali para atrás contra a calle... En Cangas tamén, abaixo. E está acotada aquela zona... Na área, sí. No, hai un paseo no medio, claro. Unha duna. No, están na área. En Portonovo están. En Cangas, en Rodeira están. Pero está a pista, hai outra, poñen outra... un paseo, unha duna e a praia. A praia, claro. Non, E na praia poñen na... Eu creo que non é compatible. Ten máis espacio, eso sí. Eu creo que non é compatible estar xogando voleibol con alguén tumbado na toalla. O balón escapa. Ou alguén que te trepa que vai. Sí, non hai moito espacio, pero bueno, non sei. Vale. Por esa regra de tres tampouco poden os nenos xogar ali o fútbol. Pero cando hai playa, cando está a xente na playa, a ver, está xogando un neno de 3 anos, pero os maiores non están xogando cando está a xente nas toallas. A ver, eu creo que de todas formas temos a do outro lado, vamos a mirar se somos capaces de a poñer en uso, que a queren poñer en uso e está, ali no outro lado. Ademais, creo que a idea era, creo que queren facer 4 canchas queren facer, que dá, porque a pista era de fútbol playa, entonces creo que lles dá para 4 campos. Vale, sí, porque esa non se usa, verdad. Teño outra pregunta, hai un edificio aí en riba de Correos que, bueno, vi unha foto, se ve que auga que na ducha que deixa terra. Non sei se eso pode estar relacionado cos incendios, da traída. Sabes A auga algo? da traída, eu teño un contacto permanente cos responsables da gestión, neste caso co técnico que é o responsable da gestión da auga do Barco, e hasta ahora non tuvemos ningún problema coa auga da traída. Se deixa, ao mellor teñen eles un problema. Se é un edificio antigo pode ter tuberías de ferro, probablemente, que eso abunda moito en edificios antigos. Pero non son tan bellos esos edificios, os de... non sei. Bueno, non sei. Pode ser.
Pois, Sí, verdad. pois se non hai ferro, a ver se eles están tendo algunha, que lles está entrando algo desde a propia instalación interior, non o sei. Pois algo específico de edificio, vale. Eu podoche decir que no que é a rede de auga do barco, con todo o que caiu este ano e todo o chocolate que baixou polo río, tuvemos unha auga en perfectas condicións sanitarias durante todo o inverno e, bueno, hasta ahora non houve ni un día que tuvéramos a auga defectuosa. Mais, Toño. Sí, a mí me preguntan si el tractor del Concello tiene algún plan de desbroces, porque me comentaron que lo ven por ahí, pero en unos sitios desbroza, en otros que debería desbrozar no va por allí. Entonces a ver si tiene un plan específico que diga, pues este mes un sitio, esta semana otro. A ver, o tractor do Concello está desbrozando en zonas moi puntuales, porque os desbroces do Concello están adxudicados a dúas empresas, polo menos. Exacto, entonces hai moitas zonas do Concello que están xa adjudicadas aos seus desbroces. Polo tanto, se nós mandamos o noso tractor a desbrozar donde ten que ir a desbrozar a empresa, estamos facendo o traballo e encima estamos pagando á empresa. Entón, o tractor o que está facendo hasta ahora é traballos puntuales. O tractor, eu creo que xa o comentei en algunha ocasión, queremos contratar unha persona a través dese plan da Consellería de Emprego que nos, creo que nos concedeu 5, me parece que son 5 operarios, e entre eles un queremos que sea tractorista. Fíxose unha proba fai unhos días, presentouse só un tractorista, non foi capaz de conseguir o 5, a nota mínima para... Entón vamos a ver se outra vez conseguimos que se presente algún máis, e para ter un contrato durante, creo que son 9 meses, me parece, os que nos concederon, para poder ao mesmo tempo ter tanto tractor funcionando o tempo que nos deixe a Consellería, é dicir, que non entre en vigor a normativa que impide que poidas desbrozar por tema de risco de incendios, e ao mesmo tempo o noso personal que temos para manejo da maquinaria que poida estar atendendo a obras e atendendo coas máquinas do Concello outras actividades. Ahora mismo o único conductor que temos de maquinaria fai as dúas labores, por eso mellor un día o ven co tractor, outro día o ven coa pala e o tractor está parado. Entón o que queremos é que o tractor este traballando o 100% do tempo que poida estar traballando. Una segunda cuestión, al hilo de lo que decía antes el portavoz del bloque. ¿No puede haber una tubería rota que filtra ese pozo de tormenta y los pulse al río? Hombre, pois non sei. A ver, nós tampouco temos capacidade para analizar eso. Quero dicir, a Confederación ten un vixiante que está perfectamente, e ademais está pendiente de todo tipo de cousas. Aquí podemos falar de cousas moi concretas que ao mellor no Google Maps non a ve, pero el sí que as ve, que nos ocurriron hasta ahora, non? Entón, nós non temos capacidade para saber se eso é un vertido ou outra cousa. Eu podo preguntar e preguntarei a ver se eso coincide co tanque de tormentas ou coincide con algún aliviadeiro que haxa da propia rede de pluviales, non o sei, podo preguntar, pero moito máis tampouco podemos facer nós. Eu de todas maneiras preguntarei Claro, é que tamén os sumideiros, é certo, tamén olen mal moitas veces. En fin, a auga que está nun tanque de tormentas ao mellor bota aí días ou bota meses, e despois o propio tanque de tormentas poden estar entrando bichos desde o exterior. Claro, eso... Pero bueno, eu preguntarei, máis preguntas. Sí, eu seguindo co dos desbroces, hai sitios por donde é imposible caminar polas aceras porque salen os arbustos, salen ervas para fora, e iso de alguma maneira hai que atajar, porque aquí hai sitios que é imposible pasar pola acera, hai que pasar a carretera. Totalmente de acordo. E outro ruego que o meu, as aceras, hai que ir controlando, porque estes días que ha chovido día e día tamén hai zonas que vas pisando desde arriba baixo arriba. Hai moitas lousas soltas tamén, aí ten un plan o concelleiro de sobre todo obras. Vindo da Puebla, a zona aquela que ves da Puebla, hasta donde é cemento, aquel trozo que está casi todo levantado.
abaixo donde a Puebla, donde a rotonda, xa máis pa co. No, da Xunta non, esa do Ministerio. Do Ministerio, esa do Ministerio. O desbroce. Bueno, sea de quen sea, hai que... Bueno, ya vas por aí arriba, ya zonas donde ten arbustos, ervas pa fora que non se pode nin pasar. No, eu digo as aceras, a erva digo por outras ribas, por aí arriba, sobre todo. Sí, plaquetas movidas, eu digo plaquetas movidas. Soltas, eso xa estamos en tratar claro, de... Claro, é que vas por ali, estes días que chove... Algúnas xa se foron corregindo, pero hai que seguir traballando neso. Con respecto aos desbroces, este é un tema que os que levamos aquí anos, todos os anos nesta época falamos deste tema porque é imposible, é dicir, tes un inverno con tanta auga como tuvemos este ano e agora veu unha primavera quente, cálida. Sí, pero non se trata de desbrozar o que é a nivel fincas. Eu digo jardines que se bota toda a vegetación encima das aceras, encima dos camiños, encima dos pasos. A ver, eu penso que a xente ten que ser un pouco cívica e o que ten unha finca que lle salga os arbustos para fora. Debería de limpala, pero... Porque hai sitios que teis que botarte a carretera. Chegamos a donde podemos chegar, é dicir, estáse co personal noso, co personal, de feito está o personal de parques e jardíns aí implicado a topes. Temos as empresas e chegas a donde podes chegar. Evidentemente, dentro de un mes probablemente xa non falemos desto porque xa estará ben medio brao, xa veo o calor, entonces agora durante un mes pues vamos a ter este tipo de conversas. Máis cuestións? Sí, con relación a la turbidez del agua, el otro día en el centro de salud salía pues toda turbia, probablemente sea de la red de saneamiento que están arreglando donde la piscina municipal climatizada, entonces pues que se tenga en cuenta porque al final posiblemente pues gente que ponga lavadoras y demás le afecte a los filtros, calentadores, entonces que se tenga en cuenta cuando meten, bueno, las tuberías, el empalme o lo que hagan, pues que se tenga en cuenta pues eso, porque al final arrastró esa tubería. A ver, é a primeira noticia que teño porque do centro de saúde únicamente que... Sí? Vale. Vale, es que, o sea, me coincidió que estaba en el centro de salud, o sea, trabajando y estaba turbia. Si hai avería, eso é algo puntual, que durante uns minutos sale e deixas correr o grifo e xa... Pero a auga turbia no barco, volvo a repetir, e senón temos aí o consorcio de augas, que é o que está gestionando todo o tema da auga, e teño que decir, e teño que felicitalos, porque, dende logo, despois do brao que tuvemos, de os arrastres de todo o outono e de todo o que ocurriu e de todo o que estamos vendo que están sufrindo en algúns dos pueblos e que no barco non tuveramos ni un en Vilamartín e non sei, aquí tamén algún pueblo. Algúnha cuestión máis? Hola, buenas tardes. Vamos a ver, es sobre el tema de los bares que tienen el permiso de terrazas, del uso de terrazas. Pues hay determinados momentos en los que los bares dejan la actividad. Entonces, pues en ese momento, llegado el caso, se le podría pedir al bar que dejara libre esos puestos de plaza de aparcamiento para poder ser utilizado, pudiendo después recuperar la opción de la colocación de la terraza, ¿no? Es una... Bueno, é unha opinión, quero decir que o bar está cerrado, pero eu creo que me está falando de algún por ali ten a licencia e ao mellor dentro de 15 días volve a estar aberto. Entón, eu non sei hasta que punto lle temos que mandar retirar toda a estrutura, toda a tarima, para que dentro de 15 días nos volva o seguinte propietario ou o seguinte arrendatario e que nos volva a pedir a autorización para instalar a terraza. Eu non sei, o sea que algún que se lle pediu que retiraran a terraza tal como a tiñan, por exemplo en Abdol Branco, unhos que tiñan solo anclado con uns postes e uns cordeles, tal que ou se adaptaban á tipología que se puxo, que non a marcamos nós, foi desde os servicios de urbanismo, dixeron a tipología ten que ser esta, pois esta, e ou se adaptaban ou que a retiraban. E algún ali de feito en Abdón Blanco retirou e puxos encima da acera e deixa o hueco o paso da acera e ya está. Pero non sei hasta que punto
lle podemos decir a un propietario de un local que retire a terraza cando dentro de probablemente vai a abrir outra vez porque abren outra vez. Mais? Nada, dúas cousiñas moi breves. Unha é con referencia á máquina de desbrozar, xa o farei con Miguel algunha vez, está facendo un gran traballo, pero tiñamos que mirar a ver se podemos levar unha persona de protección con ela, porque vai a máquina sola e hai veces que corremos serio peligro de que haxa un accidente, non por o maquinista, por o que poda saltar, que lle pode zumbar a calquera ou a calquer coche dos que pase. Eu creo que deberíamos intentar levar algo de protección coa máquina. Ese é un rogo. E o seguinte é no tramo este que hai na vía de servicio que vai hacia Vilamartín, quitouse un gran árbol que había antes, xusto antes donde están as prácticas da autoescuela de Amicar. Creo que esa ponte é de Villamartín a mitad e a outra mitad é nosa. E é o límite do concello. É o límite do concello. Entonces, aí agora hai unha apertura sin ningún tipo de valado, habrá que requerir a quen sexa para que polo menos protexer algo, porque en calquer momento pode haber un accidente. Venga, tomo nota e mirámoslo a ver se é noso ou é de Vilamartín. Bueno, pois se non hai máis preguntas, levantamos a sesión. Moitas gracias. Antes de marchar, creo que vos chegou a todos unha invitación da Garda Civil para o día 27. Vai haber aquí unhos actos de, creo que da patrona ou da fundación.